Uns 18 alumnos poderán formarse en soldadura e caldeirería a partir do curso que ven no IES de Valga. Isto é así despois de que este luns se asinara no Concello da localidade un convenio entre a Consellería de Educación e unhas 10 empresas que se comprometen a dotar a estes alumnos da formación práctica necesaria para adquirir todas as destrezas de cara a conseguir un emprego. Que posibilita que o alumnado poida estar en contacto co mundo laboral, o alumnado poida de algún xeito saber o que se vai atopar unha vez que deixa as aulas e que o alumnado poida estar formándose directamente nun xeito compartido tanto nas aulas do sistema educativo como tamén nos hipotéticos e futuribles postos de traballo, o cual eso é positivo para o alumno, porque lle dá motivación ao alumno, lle abre tamén moitas oportunidades e é tamén positivo para as empresas, xa que de algún xeito van dotarse dun personal ben formado que sin dúbida, vai posibilitar que teña un mellor resultado nos seus postos de traballo e iso incremente a competitividade das empresas e posibilite tamén a creación de postos de traballo e a estabilidade dos profesionais nas respectivas empresas. Esta formación contará cun título de FP Dual de grao medio. Este é o segundo proxecto da modalidade dual que se pon en marcha neste centro. Unha das apostas máis importantes que facemos desde o punto de vista do sistema educativo, é a aposta por a formación profesional dual. Todos os anos estamos vendo como o sector empresarial confía máis no sistema educativo para formar aos seus profesionais, tanto para integrarse en empresas xa formadas, como en algún caso tamén para innovar e para emprender por a súa conta actividades económicas propias. Eu creo que este é o camiño, é dicir, un camiño onde o sector productivo, os sectores productivos, neste caso un moi ben sellado co mundo da carpintería metálica, confíe no sistema educativo e tamén que o sistema educativo abra as súas ventanas e ofreza ás empresas a formación que precisan e ofrezan ás empresas os recursos humanos que precisan estas empresas para que sexan máis competitivas nun mercado cada vez máis internacional, cada vez máis global e onde queirámolo ou non cada vez hai unha maior exigencia de tecnificación e unha maior exigencia tamén de ter profesionais ben formados. Os alumnos recibirán casi un 60% da formación teórica no centro educativo e o 40% restante nas empresas que este luns tamén asinaron o convenio de colaboración coa Administración Autonómica. Un novo proxecto que a bo seguro axudará aos futuros traballadores a familiarizarse co entorno laboral.